A pregunta que facedes é a pregunta do millón para unha persoa que se dedica máis ou menos constantemente ou conscientemente a escribir. Resultame moi difícil contestala en rigor. Si podo evocar ou si podo poñer sobre a mesa a evidencia de 4 factores ou de 4 elementos que me empurraron a abrazar a escrita. Por un lado, unha tradición familiar, meus pais son encadernadores de profesión, onde o libro, como obxecto, como aventura, como convite, estivo sempre presente. Por outro lado, unha fidelidade lingüística que ten a miña avó Consuelo como referente afectivo. De feito, o primeiro poema en galego que eu recordo ter escrito dediqueillo a ela, a miña avoa. En terceiro lugar, algúns profes e algunhas profesoras do tempo da primaria que souberon facerme sentir a enorme posibilidade de comunicación e de crecimento interior que había nas poesías, nos contos, nas novelas, no teatro. E, finalmente, a posibilidade para un neno dunha vila galega como era eu hai xa non sei cantos anos, no viveiro dos anos 80, de dispor dun medio de comunicación, un humilde semanario vilego que é o Heraldo, que continúa editándose felizmente, onde aquel mozo con inquietudes ou con unha vocación que espertaba, pois tivo tamén a opción de poder dar a coñecer as súas primeiras producións, recibir os primeiros parabéns e seguramente tamén sentir ese orgullo especial ou esa satisfacción especial que sentimos todos os que nos dedicamos a escribir cando aquelo que fixemos aparece branco sobre negro en letra de molde, non en letra impresa.